Eu espero que non se produza ningún incidente, porque máis alá do que eu opine ou do que a mí me pareza unha manifestación, bueno, pois nun país democrático a xente ten dereito, non, a manifestarse e a reclamar e a decir e a non ser estorbada, non? En calquera caso digan o que digan. E logo non é que o PP apoie a reivindicación de Galicia bilingüe, é que isto é un dos obxectivos do PP. O PP leva meses traballando cada día para que pareza que en Galicia hai un conflicto lingüístico. Este é un obxectivo político do Partido Popular. Ese era o obxectivo político. O Partido Popular quere ver os galegos e as galegas debatindo e discutindo sobre si o castelán ou o galego, sobre si a quen queres máis, a papá ou a mamá. Ese é o seu obxectivo. Na división de Galicia é onde o Partido Popular quere ir. A división de Galicia, a decir que os galegos estamos divididos. E é mentira. E eles serán culpables e responsáveis de ter posto en pé esa mentira. A mí pareceme indignante que o Partido Popular plantexara un debate e plantexara unha verdadeira loita na que están intentando involucrar a algunhas familias en Galicia. Non hai ningún conflicto lingüístico en Galicia. Nin o houbo, nin o hai, nin posiblemente o haberá. Porque, ademais, seguramente Galicia, a última das comunidades onde se pudera plantexar este conflicto, onde somos plenamente bilingües, donde, dende que nacemos, temos persoas da nosa familia, do noso entorno que nos falan en galego, outras en castelán, somos capaces de ler, escribir, debemos ter a plena competencia nos dous idiomas, que son os dous idiomas nosos. Non sei, os dous idiomas que teñen escrito e que teñen consolidado a nosa cultura. Non sabería elexir entre Torrente, Ballester e castelán. Non podería, non, elexir, porque son, bueno, pois calquera deles, un escribeu en castelán ou outro en galego, pero é que son Galicia, son o que somos nós, forman parte da nosa vida, da nosa historia, da nosa cultura. E esa teima que ten o Partido Popular de enfrontar a uns galegos contra outros, eu penso que lles vai a pasar factura, porque os galegos non somos así. É unha loita absolutamente importada. Penso que temos que ir a unha educación con plena competencia que lle dé a cidadanía, plena competencia en dúas linguas que ten, que ven que temos tanta sorte de ter dúas linguas. Todos os que temos fillos pequenos sempre soñamos con que os nosos nenos e as nosas nenas estuden dende pequenos dous ou máis idiomas. E temos un terceiro reto que a mí non me parece menor, e seguramente a todo o mundo. Daqui a poucos anos temos que intentar que os nosos menores, os nenos e as nenas, cando pasan polo mundo educativo, saian de aí con unha plena competencia tamén en un idioma que hoxe é o vehículo internacional, que é o inglés. Por qué? Porque eso nos vai a situar na vanguarda da competitividade. Nós nunca vamos a competir, non lle vamos a poder convertir os nosos fillos en que sexan máis competitivos porque traballen máis barato, porque teñen dereitos laborais e dereitos sociais que non hai en outros países no mundo. Sin embargo, sí que lles podemos dotar das competencias e das capacidades que os faigan mellores laboralmente. E para eso hai dúas cuestións: a competencia en idiomas estranxeiros, en idiomas que hoxe forman parte do coñecemento internacional, do bagaxe internacional que se require para ser o mellor profesional, e das novas tecnoloxías. En ese camiño é onde está o goberno de Emilio Pérez Touriño. Penso que estes 4 anos supuxeron un avance moi importante en virtude de decisións tomadas dende a presidencia da Xunta, non? A decisión de que o goberno sexa paritario. Pois é unha decisión que poidera parecer que non é máis que situar o mesmo número de mulleres que de homes, pero é unha cuestión que xa é irreversible, que non ten volta atrás, non? É certo que os cabezas de cartéis dos 3 partidos que hoxe teñen representación parlamentaria son homes, pero iso pertence á dinámica democrática e política dos últimos anos en Galicia. Non é menos certo que este camiño, nos dixémolo fai 20 moitos anos, non? Cando aprobamos a primeira vez as cuotas, a xente, bueno, pois algúns criticábannos, non? Decían que o PSOE só quere poñer cuotas, mulleres cuota e todo eso. Sabíamos que aquel camiño non tiña regreso, que aquel camiño de, aínda que fora, 20 anos, 30 anos, 40 anos, 50 anos, 60 anos, 70 anos, 80 anos, 90 anos, 100 anos, 200 anos,
por unha cuestión de regulamento interno, de obligar estatutariamente. Aquel camiño que facía era facer unha senda pola que puideran camiñar as mulleres que se dedicaban á política, e que unha vez que lanzáramos a participación das mulleres na vida política por esa senda, non había retornos. Polo tanto, é unha cuestión de tempo, non? Algún día haberá unha muller seguramente na presidencia da Xunta, ou cando menos como nunha candidatura. Mal, penso que hai acusacións que para sostelas, para decilas, un responsable político debe poder demostralas, non? Porque hai cousas que nin siquiera nos tempos preelectorais son toleráveis dende o punto de vista da democracia. Non falo xa da honorabilidade, falo da democracia. Polo tanto, penso que dos responsables políticos espérase rigor a hora de falar, e dende logo non facer acusacións gratuitas, máis cando o responsable é un portavoz parlamentario. Números non os vou a poñer, se me permitides, pero bueno, eu penso que vai haber unha subida do Partido Socialista, probablemente tamén do Bloque Nacionalista Galego, tanto en voto como en escanos. E eu penso que o Partido Popular vai a perder votos e vai a perder entre 3 e 5 escanos, probablemente.